Veciños e mariscadores de Esteiro, en Boiro, denunciaron un escape de amoníaco producido nunha fábrica local. A todo lugar desplazáronse os bombeiros para controlar a situación. Esta tarde produciuse un escape de amoníaco nunha fábrica situada na zona de Esteiro, en Boiro. O suceso tivo lugar alrededor das 3 da tarde de hoxe e foi alertado por un veciño que se decatou do olor. Hoxe salimos á ventana, ahora sobre as 3 da tarde, e había un olor a amoníaco fortísimo, procedente da fábrica que temos aquí. Nada, como consecuencia delo, pues, chamamos a todas as autoridades, 112, Guardia Civil, Seprona. Bueno, a verdad que con esta fábrica suele ser un constante de problemas, non o mellor do amoníaco, pero bueno, sí que queremos que quede constancia de que hai un problema, e aparte que temos medo, porque creemos que é moi peligroso, porque un escape de amoníaco destas características, hoxe foi ás 3 da tarde, pero se chega a ser pola noite, cas ventanas abertas co calor que hai, pois bueno, podríamos estar falando de outras consecuencias moito máis graves. Que tamén afirma que é algo ao que hai que poñer remedio para evitar males maiores. O patrón maior de Cabo de Cruz, Manuel Pérez, recorda que este non é o único incidente que se produzo con esta fábrica. Tuvemos anteriormente, hai como 2 semanas, conflito con elas. Esta fábrica parece que non toma nada en serio. E o que temos que facer entre todos, e desde aquí pido a máxima unión a todos os veciños, a todas as agrupacións de bateeiros, a todo o canto haba, por favor, vamos a intentar que esta fábrica non faja o que queira como fixo hai 2 semanas. E o resto, recalcar o que dixo o meu veciño, un olor intenso, iso non pode pasar, ás 3 da mañán, isto pode ser unha desgracia, un bebé, unha persona maior, un de mediana edad como a min. A todo lugar desplazáronse 2 camións de bombeiros para controlar a situación.